Registros em áudio, Jornadas das Letras Galegas 2018, em homenagem a Maria Vitória Moreno. Realização: Programa de Estudos Galegos, PROEG. Evento realizado na UERJ, Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Patrocínio: Xunta de Galícia. Mais informações sobre as falas nas descrições de cada link. Bom dia a todos, moitas grazas por asistir un día máis ás Jornadas das Letras Galegas, e iso estamos nun clima case familiar, poderíamos dicir. Entón, este último día eu quería agradecer a todos pola participación, foron unhas jornadas maravillosas, con moitísimo público. Hoxe é o noso día de festa. De feito, eu levo hoxe todo o día recibindo por WhatsApp as imaxes de todo o mundo en Santiago de Compostela, no que é realmente a gran festa da cultura e da lingua galega, ese día que saímos á rúa orgullosos de quen somos, da lingua que falamos. Entón iso, é moi bonito poder compartir iso todo aquí con vos. Entón iso, quería comenzar un pouco coa idea de que é o Día das Letras Galegas e obviamente tamén quen é María Victoria Moreno. O Día das Letras Galegas é un día que foi instituído pola Real Academia Galega. A Real Academia Galega é un pouco unha contradicción en si mesma, porque é real e republicana ao mesmo tempo. Mais hai algún artigo sobre iso que podedes pesquisar, porque se fixo forte realmente a Real Academia Galega na época republicana, mas sempre manteve o nome de Real, que polo momento parece que non vai a desaparecer. Foi unha institución que se fundou no ano 1906, xa ten unha moi longa historia e xa fora constituída antes no ano anterior, en 1905. Comentaba o día anterior que unha das fundadores foi precisamente Emilia Pardo Bazán, que se definía como unha das nosas galegas ilustres, que se definía como galeguista, mas que ao mesmo tempo era contraria a utilización da fala que facía, por exemplo, Rosalía de Castro. Ela defendía que o galego e o galeguismo tiñan que ser promovidos de un xeito máis tradicionalista e folclórico do que aplicado á literatura daquele momento, non? Entón, os inicios da Real Academia son iso, inclúen a varias persoas, varios posicionamentos, confluían nese inicio dúas primeiras vertentes: a vertente da Galicia interior, que era a vertente promovida por Manuel Murguía, que foi o presidente durante moitísimos anos, e confluía xa tamén a Galicia exterior, da que tanto falamos durante todos estes días, a emigración. A Real Academia Galega foi fundada co diñeiro do Centro Galego da Habana, de Cuba, e foron eles os que bancaron durante os primeiros anos esas actividades, esa creación da institución que hoxe en día nos representa, non? Falaban que naquel momento o propósito da Real Academia Galega era darlle unidade ao idioma galego mediante a publicación dun diccionario e dunha gramática. Cosas tan simples como esas eran o primeiro propósito que tiña esa Real Academia Galega. Ten en conta que en aquel momento non había. Comezábamos a ter escritores que escribían en galego, mas non tiñan un padrón polo que guiarse. Entón ese foi o primeiro propósito. Ao mesmo tempo, o boletín da Real Academia Galega, que comezou a publicarse ese ano e que continúa publicándose hoxe, dando conta das novidades que van surxindo dentro do mundo académico ligado á literatura e á lingua galegas. A primeira etapa foi, non me vou a estender moito nisto, porque ademais, non sei se é moito do vosso interese. A etapa primeira foi a de Manuel Murguía, como sabedes, compañeiro de Rosalía de Castro, e foi unha etapa moi prolífica, pois realmente se fixo ese diccionario, se fixo esa gramática. O problema foi cando Murguía morreu, porque o seu sucesor, que era Martínez Salazar, morreu moi novo. Entón estuvo fluctuando por unha serie de mans a Real Academia Galega. Esas mudanzas tamén coincidiron coa dictadura de Primo de Rivera, o que fixo que durante un período, durante os anos 20, a Real Academia estivese prácticamente sumida, e iso fixo tamén que desde Cuba retirasen o diñeiro. Entón aí prácticamente se acabou. Foi só despois, na etapa republicana, cando se retomou toda a actividade, agora xa co patrocinio de Bos Aires,
Por eso, insistindo de novo na importancia que ten a América Latina en todo a creación da identidade galega, das nosas institucións. Comentábamos que o himno e a bandeira tamén se usaron pola primeira vez en Cuba, e nesta etapa na que se incorporan tamén os principais membros do movemento galeguista do século XX, que eran Otero Pedrallo, Castelao, Vicente Risco, etc. Antón Vilar Ponte, fundador das Irmandades da Fala, e por aí. Entón comezou a ter un pulo moito máis grande. Dicían eles que a Real Academia Galega recolle o latexo material da actividade intelectual galega. Durante a época republicana iso tivo un auxe moi grande que se viu frustrado, como todos sabemos, co alzamento militar de 1936. A partir dese momento, diredes, desapareceu a Real Academia Galega? Non desapareceu. Pero quen entrou na Real Academia Galega? Os fascistas. De repente, foronse incluindo moitas persoas do movimento dentro da Real Academia Galega, e pasou a ter esa función que xa no inicio Emilia Pardo Bazán quería para a Real Academia, que fose a que gardase o folclorismo e de alguna maneira a tradición, máis en producir novos contidos, nen producir actividades, nen ningún tipo de difusión que tivese a ver coa época moderna. Esta tendencia foi mudando a partir dos anos 50, tamén dentro da dictadura, pero sabedes que a partir dos anos 50 temos un momento moi importante dentro da cultura galega, que é a creación da Editorial Galaxia, que promove, por exemplo, este vídeo, que promove os cartaces que temos das letras galegas, e que é a grande editorial galega aínda no día de hoxe. Fundouse nese momento e optouse por unha difusión da cultura galega cunha forte raíz culturalista e non vinculada coa política como tradicionalmente tiña estado, principalmente na época republicana. Entón foise creando aí un núcleo de quen? Pois temos a Ramón Piñeiro, temos a Xesús Alonso Montero, as grandes personalidades que hoxe entendemos como os pais da nosa gramática actual, como as grandes personalidades da academia, que moitos deles aínda viven e continúan ocupando, como non podía ser de outro xeito, o seu lugar na academia. Entón, no ano 63 do século pasado, 1963, este grupo decidiu que era preciso dar un impulso á cultura galega. Por que precisamente no ano 1963? Porque era o centenario da publicación do primeiro libro escrito íntegramente en galego, que imagino que todos sabemos como se chama, Cantares Galegos, de Rosalía de Castro. Escolleuse tamén o día 17 de maio porque foi o día, acostumamos dicir que foi o día da publicación de Cantares Gallegos. Realmente non o é, mas se nos queremos lembrar diso é unha boa dica. O día 17 de maio é o día no que aparece datada a dedicatoria que Rosalía de Castro fai en Cantares Galegos, a dedicatoria que lle fai a tamén romancista Fernán Caballero, natural de Sevilla, pola que Rosalía sentía unha grande admiración tamén por tratar nos seus romances os máis desfavorecidos, tendo unha atención especial no caso das mulleres. Entón, que saibades, 17 de maio, por iso non sabemos cando realmente se publicou, que día se publicou Cantares Gallegos, por iso tomamos esa data de referencia. No ano 1963, eu agora contovos, hoxe estamos todos felices porque é o noso día de festa. Ademais, hoxe na Galiza amaneceu con un día soleado, caluroso, maravilloso para pasear, para facer a paseata por Santiago de Compostela. É realmente para todos nós unha grandísima festa. Todo o mundo manda conmemoración como se fose Natal. Feliz Día das Letras Galegas, feliz Día das Letras Galegas, feliz Día das Letras Galegas para vos tamén, porque temos que celebrar iso con alegría, non? Desde a Real Academia Galega nunca pensaron que ese día podería ter para o pobo, para todos nós, unha difusión tan grande a todos os niveis sociais. Pensaban que ia ser unha coisa que ficase máis restricta ao ámbito académico. Por iso foi unha sorpresa tan grande cando no ano 1963, cando fixeron o primeiro Día das Letras Galegas dedicado a Rosalía de Castro, as rúas de Compostela se encheron. Non había unha convocatoria previa,
a difusión do evento fora relativamente restricta, e aínda así o pobo saiu a conmemorar, facía falta, había vontade, non era unha cousa únicamente de intelectuais, era unha cousa do pobo, e que o pobo aceitou e conmemorou. Estamos hoxe celebrando ese día de novo. Como funciona o Día das Letras Galegas? Cada ano a Real Academia Galega se reúne para decidir quen será o homenaxeado do ano seguinte, e o ano seguinte vaise a dedicar durante todo o ano unha atención especial á obra dese autor, un autor que debe levar morto polo menos 10 anos para poder recibir esa homenaxe. Vai a recibir homenaxes durante todo o ano, mas especialmente nesta semana que temos homenaxes non só na Galicia, en todos os lugares do mundo. Se alguén por aí ten a imaxe que tiña no PowerPoint, a primeira imaxe que pasei para que vos virades, veredes que ten nunha parte o mapa e di Galicia somos nós, sinalando a Galicia, e moitos outros puntos que falan, e tamén nós aquí tamén somos Galicia, estamos tamén conmemorando este día. Entón é iso, como se decide a quen se escolle polo Día das Letras Galegas, sempre é unha cousa que causa unha decisión que causa moitísimo debate, moitísima briga, porque nunca ninguén é moi difícil que todos concordemos, e incluso dentro da Real Academia Galega, a pesar de que agora está sufrindo unha grandísima renovación, na que están entrando, por exemplo, tamén moitísimas mulleres. Fai 2 anos que non entra ningún home para establecer un pouco un sistema de paridade. Entón, está entrando aire novo dentro da Real Academia Galega, sí, mas hai tendencias moi dispares, non? Entón, ás veces xérase bastante conflicto. Tiña tamén para mostrarvos no PowerPoint estas listas. Son as listas de todos os homenaxeados do Día das Letras Galegas. Aquí están en branco e negro. Se puidese desvelo no PowerPoint, estarían destacadas colorida os días que se dedicaron a mulleres. Non o vedes aquí, mas se tivese un colorciño sería moi significativo, porque até hoxe só houbo 3 homenaxeadas polo Día das Letras Galegas de todos estes que podedes ver aquí. A primeira, como sempre, foi Rosalía de Castro. Despois tivemos a Francisca Herrero Garrido, que era unha muller da época de Rosalía de Castro, que facía poesía ao tipo de Rosalía de Castro, digamos así, e que foi a primeira nomeada académica pola Real Academia Galega, a pesar de que nunca chegou a estrear o seu cargo, porque morreu antes de que aceleraran os trámites que nunca demoraron tanto como no caso da primeira muller a optar a ese papel. Despois tivemos tamén a María Mariño, da que sempre falamos como a grande olvidada, porque a pesar de ter escrito e publicado o seu primeiro libro nos anos 60, non se recoñeceu a súa autoría até o ano 1990, creéndose, falándose que incluso o autor podía ter sido Álvaro Cunqueiro. Entón, só se recuperou a súa figura recentemente, precisamente pela homenaxe das Letras Galegas, e agora temos a María Victoria Moreno. Este ano, esa polémica sempre pola elección do autor foi bastante menor, porque sabemos o feminismo, a visibilidade das mulleres está moi de moda, realmente, en casos como este, era realmente necesario. Entón, foi unha alegría que a homenaxeada deste ano fose unha muller. A pesar diso, María Victoria Moreno tamén ten os seus, infelizmente, os seus detractores, entre outras cousas porque din que pode ser que non sexa a autora máis significativa, porque non ten unha representatividade ou non é moi coñecida. Precisamente para iso se lle dedica o Día das Letras Galegas, para que deixe de ser a descoñecida da historia. A partir de ahora todos teremos o seu nome ben presente, e ademais porque era unha escritora prácticamente exclusivamente de literatura infantil, e sabemos que tradicionalmente na academia non é moi respeitado pois ese xénero, non? O xénero da literatura infantil vese un pouco menosprezado dentro dos estudos literarios. Entón, dúas reivindicacións que saen a palestra este ano: a maior visibilidade das mulleres, a maior visibilidade dos autores e autoras de literatura infanto-xuvenil.
María Victoria Moreno, ademais de ser autora de literatura juvenil, ten unha cuestión que me gustaría destacar, que é a pioneira, poderíamos decir, en escrever literatura infanto-juvenil en Galicia. Foi a primeira muller, home, a primeira escritora que se dedicou por completo a facer a súa obra só de literatura infantil. Outra das cousas que se reclaman cando falamos desta autora é o fato dela non ter nacido en Galicia. Realmente non se me ocurriría decir que María Victoria Moreno non era galega, porque ela se definía como galega, mas a verdade é que nunca tiña pisado Galicia até os 26, 27 anos. De acordo? Entón non é só non naceu en Galicia pero foi para lá aos poucos meses, non, o seu contacto con Galicia foi tardío, de acordo? Penso que neste contexto tamén sirve de inspiración para todas as persoas que vos envolvedes con Galicia e co galego desde fora, non que podedes pensar, por que me meto eu nesta cuestión? Seredes moito ben recibidos e incluso un día poderedes chegar a recibir a homenaxe do Día das Letras Galegas, como no caso de María Victoria Moreno. Ela naceu dicía María Victoria Moreno sobre o papel do galego, di: por iso penso que a situación do galego non se pode ver con indiferencia. Se estou coa xente que amasa o meu pan e máis colle no mar os peixes da miña mesa, tamén quero falar con eles, falar a súa fala. Dese xeito ela explicaba o feito dela ter acollido con tanto amor a cultura galega. Ela se instalou definitivamente en Pontevedra despois dos seus estudos, cando aprobou a oposición, o concurso público. Entón explicaba dese xeito: as persoas que amasan o pan que eu como, as persoas que pescan os peixes que están na miña mesa, son os meus compañeros, son a miña familia. Esa é a lingua, ese é o sistema lingüístico do que eu quero participar tamén, non? Ela trasladouse a Pontevedra en 1963, precisamente o primeiro ano que se celebraba o Día das Letras Galegas, cando estaba comezando esa reivindicación pola lingua e a cultura galega. Ademais, ela xa tiña a pesar de ser de Extremadura, un lugar da España no que só se fala español, ela tiña unha experiencia con varias linguas, porque María Victoria Moreno se formou e foi a estudar con 14 anos a Barcelona. En Barcelona viviu desde moi cedo todo o conflicto co catalanismo dentro da dictadura franquista. Entón, obviamente, se envolveu como estudante de literaturas nos movementos de defensa da lingua minoritaria, do catalán. Aprendeu ali catalán, obviamente, perfectamente, tamén francés. Entón era un amante da literatura e das linguas románicas. Chegou a Galicia xa con unha sensibilidade a flor de pel sobre ese tipo de cuestións. Mas non foi até 1965 cando chegou ao Instituto de Lugo e coñeceu a Xesús Alonso Montero, que acabei de mencionar como unha desas persoas que participou da fundación da Editorial Galaxia, que promoveu ese primeiro Día das Letras Galegas e que era profesor do ensino medio no mesmo instituto que ela. Foi a través dese coñecemento que ela entrou en contacto co mundo cultural galego. Ela definía a Xesús Alonso Montero, dicía: a actitude ante a lingua, a ética e o compromiso cos seus falantes, herdeiros de quen foi meu mestre, de que me honro de recoñecer como mestre. Xesús Alonso Montero é recoñecido non só por María Victoria Moreno, senón por moitísimos profesores de lingua e literatura galega como un dos grandes mestres, xunto con Carballo Calero, que quero mencionar hoxe porque é a eterna reivindicación para o Día das Letras Galegas, que ao que non se lle concede porque optou nos últimos anos da súa vida por esa ortografía reintegracionista que non é do agrado da Real Academia Galega, mas a pesar de que difiran, de que non concorden neses aspectos, acho que está no momento de valorar ao primeiro catedrático de literatura galega da Universidade de Santiago de Compostela, o primeiro catedrático de literatura galega e lingua da historia, profesor e formador de todos os que viñeron despois. María Victoria Moreno tamén destacou por facer cousas revolucionarias, implicarse co galego moito máis. Xa cando chegou a ese instituto de Lugo, ela comezou a entrar en contacto co mundo do galeguismo, da literatura en galego, e fixo unha cousa prohibida naquela época. Sabedes que durante a época da dictadura franquista eran prohibidas as aulas en galego, eran prohibidas as aulas que tratasen sobre materia
de literatura galega, cuestións sociais do galego. E ela, a pesar de ser a estranxeira naquela cuestión, desde o inicio comezou a dedicar unha hora da semana das súas aulas de literatura española a formar os seus alumnos en literatura galega, cousa que nese momento era prohibida, mas que ela afrontou coa maior simplicidade. De feito, coñecemos aquí, porque foron visitantes tanto da UFI como da UERXE, a Rosario Álvarez, que veu con Monteagudo na última visita que eles estiveron aquí, académica da Real Academia Galega, discípula que sempre recoñece que foi gracias a María Victoria Moreno que teve os seus primeiros contactos coa literatura en galego, de acordo? Entón, María Victoria Moreno, mellor non tan recoñecida pola súa faceta como escritora de literatura infantil, mas sí tamén lembrada como grande mestra e difusora da literatura galega. Ademais, dentro deste labor de difusión, outro fito moi importante na vida dela foi a apertura da librería Xuntanza. A librería Xuntanza era unha librería que existía en Pontevedra, que abriron unha serie de socios, entre os cales estaba María Victoria Moreno e o seu marido. A librería Xuntanza vendía libros prohibidos tamén na época da dictadura. Eles tiñan un contacto en Buenos Aires, eles publicaban, encomendaban e reeditaban os libros de literatura galega escritos no período anterior á Guerra Civil, publicábanos en Buenos Aires e vendíanos de maneira xa non moi clandestina. Sabedes que no ano 60, a partir dos anos 60, a dictadura xa non tiña a mesma forza, mas continuaba sendo prohibido, eles se arriscaban, por conseguinte, a represión que fose necesaria, non? Por ese delito. Entón, importantísima a súa labor de difusión da literatura galega. En 1973 publica o seu primeiro libro de literatura infantil, que se chama Mar Adiante, que xa desde o primeiro momento recibiu varios premios. Como digo, foi pioneira na literatura infantil, sobre todo por dedicar a súa carreira exclusivamente a ese ámbito, a pesar de tamén ter sido traductora de libros infantís con bastante éxito, e tamén publicar algún ensaio sobre as linguas en España, por exemplo, que, como vemos pola súa sensibilidade tamén coa cuestión de Cataluña, era unha cuestión que a preocupaba moito. Da súa literatura infantil podemos destacar Mar Adiante, A Festa no Faiado, A Brétema, o Leonardo e os Fontaneiros, o Cataventos, un cachiño de Vica, Guedellas de Sedeliño, e o conto Ti cantas, que é probablemente o máis famoso, o Amor ás palabras. Nestes libros de literatura infantil vamos a ter sempre unha fortísima presencia da natureza, porque como mestra María Victoria Moreno, ten varios libros dedicados aos cachorros, aos cans, principalmente os seus, non? Ela pensaba que era moi importante desde a infancia ese contacto coa naturaleza. Ela, ademais, como mestra propoñía unha idea diferente de enseñanza, máis ligada ao tipo as escolas libertarias que podemos entender, sen ter tan pautadas a división de horarios, por exemplo, con un encontro maior da natureza, fora da sala de aula, ese tipo de coisas. Esa era a proposta que ela traía tamén para os rapaces nos seus libros. Sempre se vinculaba a aprendizaxe, a natureza, se vinculaba a aprendizaxe, a unha aprendizaxe autónoma, en contacto con os outros, en un espazo aberto. E dicía, non trouxe ningún texto, sei que quen estivo na palestra de Regina Micaelis, ela mostrou aquí algúns trexiños. É difícil, infelizmente, atopar moita máis cousa en internet. Eu desde o ano pasado non fun a Galicia, ainda non sabíamos quen iba a ser a homenaxeada, por iso non temos hoxendía material aquí sobre a autora homenaxeada. Na próxima vez, cando volte da Galiza despois deste verán, probablemente traerei algunha cousa para que vos tamén podades acceder directamente a algunha obra desta autora. E para acabar, vou a citar tamén unhas palabras de María Victoria Moreno, que se referían de novo a eses ataques que ela viña sufrindo constantemente por non ser entendida como unha galega de verdade, termo que é bastante absurdo, non? Que é un galego de verdade, unha persoa que naceu na Galicia,
permaneceu ali toda a súa vida, non coñece un autor de literatura, non fala a lingua do pobo, non defende as nosas institucións culturais. Por suposto, María Victoria era máis galega do que moitos galegos, non? Ela defendía, se eu non son alófona referida ás persoas que non entenden, nun contexto de 4 persoas que falan inglés, a terceira que non o fala, que non entende, sería o alófono da situación. Ela dicía, eu non son alófona, porque o practico, se é que o escribo, podería definirse como unha amorosa autofonía. A miña relación con Galicia é a miña opción, pola súa lingua, é simplesmente unha historia de amor. Non precisamos de máis justificacións, non? Cando realmente nos gusta un xeito de literatura, espero que vos compartades esa paixón, que non vos sintades nunca alófonos no mundo galego, e que a partir de hoxe, cada vez máis, comece a vosa historia de amor coa nosa lingua e coa nosa cultura, de acordo? Moitas gracias. Pasamos. Non ofrecín preguntas porque sobre María Victoria Moreno, e iso foi unha sorpresa deste ano, non temos moitos materiais, entón podedes tentalo, mas é posible que non poda, disculpade, respondervos a moitas cousas sobre a autora, sobre a que comezaremos a coñecer máis a partir deste ano, que virou coñecida para o grande público.